Dende o BNG de Outeiro de Rei vimos de presentar unha proposta para modificar a ordenanza sobre o IBI, non? A nós parecenos que dado que o Concello non é capaz de gastar nin sequera a metade do que é o presuposto para investimento real, non é de recibo que non se cobre o mínimo legalmente establecido na porcentaxe da contribución urbana. Así mesmo, tampouco é capaz de gastar en ningún momento os remanentes que lle sobran dun ano para outro, non? Tamén pedimos neste cambio da ordenanza sobre o IBI que se fagan bonificacións para aquelas vivendas que están a usar enerxías alternativas para o seu mantemento, non? E dado que o Goberno do Estado lles impón elevados impostos precisamente para beneficiar as empresas eléctricas, parécenos que un imposto como o IBI debe primar a este tipo de vivendas que fan un esforzo para usar enerxías alternativas e respetuosas co medio ambiente. En todo caso, que estas bonificacións se estendan ao máximo que permita a lei. Ao mesmo tempo, tamén propoñemos nesta modificación do IBI que se contemple unha liña de subvencións para aquelas familias que teñen uns ingresos moi baixos, por debaixo do salario mínimo, por debaixo da pensión mínima, para que dende o Concello se poida subvencionar a esas familias para que poidan facer fronte ao que son os gastos derivados do pago dos impostos municipais.